Confeccionar ferramentas ao calor da fragua, o oficio tranquilo do ferreiro que populariza Chetembra no Barbanza. O Barbanza é berce de moitos artistas que recuperan oficios tradicionais. Chetembra eleva a máxima potencia a arte do ferreiro, que se está perdendo en Galicia, pero que el ensalza sempre que pode e sobre todo nas feiras. É que aquí por aquí, xa que lle preparan ferramenta a xente todo, xa nada, porque ainda están vindo algún que eu tamén fago, así se ve o que tal, de Villa García, por aí non hai, xa non hai ferreiros. E para coller carbón é seu malo, xa. Un oficio que require paciencia. Moi tranquilos, non se pode que che apuren, non entendes? Onde cada creación ten os seus tempos, porque Chetembra non só fai ferramentas, senón tamén ten obras onde mestura a madeira para crear cadros únicos. A un punteiro, se ben cortado así, ou estar a fragua encendida, en 15 minutos, 20 minutos, pode facelo para un canteiro, para un albañil, ou un cincel, só tres a peça cortada e preparada como é. E depois tamén a apuntar a ferramenta, se te dixen antes, está a vir, xa non hai quen apunte, veñen xente de fora, porque non é o mismo facelo con lume que facelo con o desbarbador ou con afilalo. Polo que o seu vou facer é das poucas reminiscencias que quedan dun pasado que este veciño de Rianxo ten presente dende que empezou aos 18 anos. Nesto sempre, a fragua sempre foi unha cousa que me gustou sacar dela. Aos 18 puseme solo xa a traballar. Ti víate xa cantos anos. E sempre tens que indagar ti solo, sobreche tempo para facer o que queiras. Da outra que con jefe tens que isto, outro, tens así. É como hoxe en día, como os dibuxos, sempre me poño como vai a salir, eu para facer ali unha flor que fixen, facerlle o nudo do zapato, pois botei o día, pero agora xa me vai levar moito menos tempo. O primeiro sempre é o difícil, o outro depois xa facer un, tipo sale. Xa que todo o demais nace entre as chamas dunha fragua que sempre acende este artista que empezou sendo mecánico e acabou por facer creacións propias. Unha creación. Sempre me gusta indagar como se vai salir, senón foi por así, cada día prendeche máis. E o tempo que botas ali pasa polo aire, ti non te enteras. Cando te das de conta é hora de comer, a mellor ainda estás ali. Non é de levar bronco xa levo bastante, por non chegar a súa hora a casa para comer. Porque en toda a mente creativa sempre hai oco para unha peza máis.